Que tal? Moi boas tardes. Europa mira con preocupación a evolución da peste porcina en España, tanto que a Comisión Europea activa o seu equipo de emerxencia veterinario e envíao a Cataluña. A lista despregada a UME para conter o brote detectado na serra de Collserola, que ten as primeiras consecuencias económicas porque a China suspende as importacións de porco de 12 empresas, pero Xapón, México ou Taiwán ampliaron a suspensión a todo o porco español. Pedro Sánchez mantén o silencio sobre o seu exministro de Transportes mentres José Luis Ábalos continúa lanzándolle advertencias. Nunha entrevista en El Mundo, o fillo de Ábalos fala dunha conspiración na Moncloa contra seu pai e que explica que Santos Cerdán lle deu un cheque en branco a Ábalos en nome do presidente do goberno. Cerdán dixo hoxe ao saír do xulgado que dará explicacións cando toque. E un home matou supostamente a coiteladas a súa parella en Madrid. A vítima tiña 45 anos, segundo confirmou a policía, había denuncia previa por malos tratos. Despois de cometer o crime, o home tirouse dende a azotea do edificio e morreu. Se está preparando vostede oposicións, tome nota, isto interésalle. O ano que ven vanse convocar máis dun milleiro de prazas de funcionario para a Xunta, en concreto 1.103 prazas, máis de 800 de libre acceso. Se hai unha época do ano que nos gusta celebrar en torno a unha boa mesa, esa é o Nadal, o aperitivo, as ceas e comidas especiais, ou tamén o tradicional chocolate con churros. Acertar co local é o que nos propón a guía Repsol, que hoxe entregou os seus novos soletes. 18 deles viñeron parar aquí a Galicia, entre eles a esta veterana churrería de Santiago de Compostela. Nos deportes estaremos pendentes da asemblea que o Celta ten esta tarde ás 7, onde poderemos escoitar a súa presidenta. Os celestes están acusando os malos números en Balaídos. Coa de onte van xa 3 derrotas e 5 empates. É o peor inicio na casa da súa historia, igualando o de Rafa Benítez hai 2 temporadas. E no tempo xa son evidentes as complicacións que hai no litoral. O vento, ademais, sopra con forza en moitas comarcas da costa coruñesa. E agora pola tarde saquen o paraugas, chega a chuvia, que ademais pode ser intensa, motivo polo cal se activan avisos en zonas da costa das provincias da Coruña e de Pontevedra tamén. O exministro Ábalos leva 5 días en prisión, pero segue falando, ben polas redes sociais ou por boca do seu fillo. O que fora secretario de Organización do Partido Socialista sostén a súa inocencia e carga contra o goberno. O que continúa sen dicir palabra é Santos Cerdán, que terá que facelo, iso sí, no Senado o próximo 17 de decembro. María Cheda. Si, esa data na que o convoca o Partido Popular, mentres calado unha estrategia ben diferente á que segue o exministro Ábalos. Hoxe, nunha entrevista, o seu fillo di que Pedro Sánchez non só era consciente de toda a trama, senón que tentou mercar o silencio de Ábalos. Por certo, un silencio o de Pedro Sánchez que dura xa 5 días sen dar explicacións nin valorar a entrada en prisión do exministro Ábalos, do que fora a súa man dereita, e todo isto despois unha manifestación, unha convocatoria do Partido Popular para pedir que marche o goberno, que se convoquen eleccións. Primeira vez dende que saiu do cárcere que Cerdán ficha nos xulgados. Ten que facelo cada 15 días. Señor Cerdán, dijo que iba a dar explicaciones. A su debido tiempo. As explicacións o seu debido tempo, di. Mais locuaz, aínda estando no cárcere, semella o seu antecesor no cargo, José Luis Ábalos. Lo veo fuerte, la verdad, muy fuerte, con lo que yo llamaría el ojo de tigre, dispuesto a defenderse. Tamén o seu fillo, Víctor Ábalos, saiu a palestra. Conta nun xornal que Santos Cerdán lle ofreceu ao seu pai un cheque en branco en nome do presidente, a cambio do seu silencio, e implica 2 compañeiras do PSOE na caída do exministro de Transportes, Adriana Lastra e Margarita Robles. As protagonistas e o propio partido négano. No nos vamos a dejar chantajear por nadie, tolerancia cero, transparencia total, y no vamos a perder ni un minuto más desmintiendo falsedades. A cama da súa casa está quente das veces que quedou Sánchez a dormir, di o fillo de Ábalos. Eran íntimos, pero ao socio da coalición Sumar abondalle coas explicacións dadas. El presidente del Gobierno
ya dio las explicaciones que tenía que dar. Pola contra, o PP pide máis datos. Chama a Santos Cerdán a comparecer o 17 de decembro na Comisión de Investigación do Senado. El sanchismo empieza a cantar. Lo hace desde fuera y desde dentro de la cárcel. Y el PP va a subir el volumen para que toda España escuche la traviata sanchista. Os populares tamén pediron a comparecencia do fillo de Ábalos e de Antonio Hernando. E Alfonso Rueda insiste en que a situación do goberno é insostible e que Sánchez non ten outra saída que convocar eleccións. Un caso de corrupción casi diario, un goberno paralizado, teño dito moitas veces, ademais é que percíbese clarísimamente cando queres falar con algún ministerio, que agora mesmo, xa non digo o presidente, ese por suposto, pero os ministros e ministras, a maioría están sempre pendentes de como contrarrestar o último escándalo que se sabe, así non se pode seguir. Galicia reforza o presuposto para a prevención de incendios. A Xunta aumentará nun 40% ata os 20 millóns de euros as achegas que destina aos concellos para que contraten persoas en paro para facer traballos de prevención. O obxectivo é contratar 1 milleiro de persoas durante 9 meses para a limpeza de faixas de 300 concellos. España foi líder en absentismo laboral na Unión Europea no primeiro trimestre do ano. Dio o estudo sobre o mercado de traballo que presentou hoxe o BBVA e a Fundación de Estudos de Economía Aplicada. O informe destaca que as baixas por enfermidade ou incapacidade temporal medraron con respecto ao segundo trimestre máis do 80%. Pasado, ¿no?, ese efecto temporal que tuvo la pandemia, pues se ha seguido con la tendencia al alza, con lo cual esto lo que parece es mostrar un fenómeno más estructural, ¿no?, que no transitorio o temporal, ¿no? Estes que protestan son pensionistas que, como cada primeiro de luns de mes, reclaman que as pensións máis baixas se igualen co salario mínimo e piden que a Constitución blinde as xubilacións e se faga unha diagnose de todo o sistema público. Concentración houbo tamén esta fin de semana polo ferrocarril. En Ferrol agardan respostas desa manifestación para pedir melloras ferroviarias, pero o envellecemento das vías do tren afecta máis zonas de Galicia, non só Isa. Reparamos nelas, na cidade departamental en concreto poñen o foco no tren a Coruña, porque tarda 1 hora e 20 minutos en facer unha viaxe que en coche facemos en 40. Non é a única liña envellecida. Ferrol-Oviedo son 6 horas e media, case o triplo que se viaxamos en coche. O traxecto que vai dende Lugo a Ourense está en obras polo menos ata finais de 2026, o ano que ven. E por último, a vía entre Ourense e Vigo. Pois esa vía ten problemas frecuentes. Hai só 2 semanas descarrilaba un tren de mercadorías por un desprendemento. Agora o traxecto son 2 horas, o dobre que en coche particular. A protesta de Ferrol deste domingo non pasou desapercibida, e menos aínda para o Goberno Central. Presume de investimentos na comarca, aínda que recoñece que todo vai pouco a pouco. Estamos no porto exterior e estamos facendo esa conexión que temos e, polo tanto, pues todo se andará. En tren. En todo. O BNG ten un pacto de investidura con Pedro Sánchez. Está vixiante, pero admite que hai traballo pendente. Pero quedan moitas cousas pendentes, a electrificación do tramo Lugo a Coruña ou tamén garantir unhas conexións ferroviarias dignas e á altura das necesidades deste país en comarcas como a de Ferrol-Terra. Os socialistas saben que hai marxe de mellora, pero tamén lle poñen deberes á Xunta. O que pedimos é un compromiso claro, e ese compromiso claro tamén ten que ir dirixido a mellorar o transporte que hai por carretera en Ferrol. Ferrol ten un tren desfasado, tamén Lugo. O Partido Popular de ali prepara un manifesto con distintas organizacións da sociedade civil para presionar o Goberno Central. Un manifesto apoiado e respaldado por entidades empresariais, confederacións de empresarios, entidades veciñais. En Lugo demandan novas obras, pero tamén que se recuperen as frecuencias que eliminaron ou o tren nocturno a Barcelona. E Europa advirte que coa chegada do frío o suministro de enerxía en España podería ser insuficiente. É a primeira vez que o noso país entra en zona de risco eléctrico. O regulador europeo alerta de posibles tensións de suministro, que é como se denomina técnicamente a situación na que non hai enerxía suficiente para poder cubrir toda a demanda. O diagnóstico
chega despois da caída da luz no pasado mes de abril. Acaba de aprobarse a oferta de emprego público deste ano na Administración Autonómica Galega. As prazas suman máis de 1000. Gloria. Sí, Marta, efectivamente son en total 1.103 prazas públicas, delas máis de 800 son de acceso libre e o resto de promoción interna. Dentro das de acceso libre, o maior volume de prazas, preto de 140 son pro servizo de prevención e defensa contra o lume. Alfonso Rueda asegurou que unha vez máis a Xunta vai cubrir todas as prazas do cadro de persoal que lle permite a lei. Visto e procede a Xunta ao decreto da oferta de emprego público na Administración Xeral. Galicia aplica a taxa máxima de reposición que permite a lei e convoca 1.103 prazas, 803 de acceso libre e 300 de promoción interna. Case o 12% resérvanse para persoas con discapacidade. Hai de varias categorías, dende letrados ata coidadores de centros escolares ou persoal contra incendios. Das 800 de acceso libre, 138 son para reforzar o Servizo de Prevención e Defensa contra os lumes. Destas 138, 124 son para prazas de bombeiros e 14 para xefes de brigada. Alfonso Rueda tamén anuncia que van destinar 7,5 millóns de euros para mellorar as retribucións dos empregados da Xustiza obrigados a facer novas funcións coa lei de eficiencia na Xustiza que aprobou o Goberno Central. Estas 7,5 millóns de euros en 3 anos ven logo dun acordo cos sindicatos no proceso de reorganización e adaptación da estrutura judicial ás obrigas desta nova lei estatal, insisto, que ven prácticamente sin fondos e ten que ser asumido pola comunidade autónoma. Entre esas funcións, por exemplo, os xulgados de paz dos concellos asumen competencias que antes só tiñan os xulgados ordinarios. Bruxelas acende as alarmas en torno á evolución da peste porcina en Cataluña, tanto que a Comisión Europea envía expertos ao noso país, á comunidade catalana, e pídelle ao goberno español que actúe xa contra o virus para evitar que se propague. María. Si, iso é, a Comisión Europea anunciou hoxe a presenza a partir de mañá de expertos veterinarios europeos en Cataluña para asesorar ás autoridades. Dende Bruxelas, a preocupación é máxima por un problema sanitario e económico que din require dunha acción rápida e coordinada. Por iso piden medidas inmediatas que pasa primeiro por un control estrito dos movementos do gando, un reforzo na vixilancia e tamén compensación suficientes para os produtores afectados. O obxectivo é evitar que este gromo se estenda a outras rexións e, ademais, tamén que este gromo están moi preocupados porque ameaza ao sector agrogandeiro. Pois as primeiras medidas, as da UME, que traballa xa en Cataluña para tratar de controlar ese gromo de peste porcina que deixa 14 xabarís mortos. Un total de 80 efectivos despregados, súmanse os 300 que xa traballaban nesa zona nas últimas horas. O obxectivo é que a enfermidade non avance, non entre nas granxas. Os expertos din que estamos ante un problema exclusivamente veterinario, que non afecta aos humanos, así que podemos consumir carne de porco con total seguridade. Este es un virus que no afecta en absoluto a la especie humana. La gente, los ciudadanos en este aspecto tienen que estar tranquilos porque no afecta a la especie humana. Es que es un virus muy conocido. Non hai risco para as persoas, pero sí pode haber perdas importantes no sector porcino. 20 países pechan totalmente as súas fronteiras á carne de España. E outros 20, polo de agora, proíben só a que procede de Cataluña. Aquí en Galicia, o que máis preocupa é o peche do mercado xaponés. O porcino español é un dos máis potentes de Europa e a peste xa se deixa sentir nos mercados, malia que é un virus inofensivo en humanos. A preocupación entre os produtores é enorme. Hai 20 países que directamente cerraron as súas importacións. Preocupación tamén entre os gandeiros galegos que esta mañá tiveron unha reunión na Consellería do Medio Rural. Eles representan case o 4% da produción nacional. A día de hoxe xa se cortaron moitos pedidos a esos países e hai industrias galegas que directamente estaban exportando a esos países. O Xapón é un deles, ao que Galicia vende carnes en intermediarios. De momento cancelaron todos os pedidos
porque non aceptan a regionalización. A regionalización é un protocolo que España ten asinado con outros países que si seguen importando carné sempre que non proceda da rexión afectada polo gromo, neste caso Cataluña. Hoxe mesmo hai unha reunión de urxencia sabémolo, en Cataluña, para xa baixar o precio de referencia, que é o precio da lonja de Lérida, baixalo seguramente entre 15 e 20 céntimos. Isto vai ter unha repercusión económica abismal. O urxente é atallar a propagación da peste. O xerme pode deberse a restos de comida contaminada que se tiran ao lixo e que son obxectivo dos xabarís cada vez con máis frecuencia. Por iso é importante evitar que accedan a eles. Es decir, que cando se paran nunha área de servicio ou facendo unha excursión campestre por calquera sitio onde hai presencia de xabarís, que non se deixen restos de comida ao alcance destos animais. Hai un ano botaba a andar en Palas de Rei a primeira fábrica de España que produce fariña progando a partir de larvas de mosca soldado negra. Trátase dun produto altamente proteico, pensado para alimentar porcos e galiñas poñedoras e para uso agrícola. A planta abriu con capacidade para fabricar 12.000 toneladas, agora investiránse máis de 100 millóns en aumentar a superficie para poder multiplicar por 5 a súa produción. A Xunta acaba de declarar a ampliación do proxecto industrial estratégico para poder axilizar os trámites. E os traballadores da planta de Sargadelos en Cervo aumentan a súa preocupación. Este luns atoparon as portas da factoría pechadas. Non era o que esperaban porque a Xunta rexeitou o expediente de regulación de emprego presentado polo propietario, así que esas portas tiñan que abrirse hoxe. Os sindicatos din que é un peche patronal e denuncian que os traballadores non cobraron as súas nóminas. As tendas continúan abertas ás portas da campaña de vendas do Nadal. Dejar entrar a los trabajadores a realizar lo que está demostrado que hacen muy bien, puesto que Sargadelos está creciendo, está abriendo tiendas en Barcelona y el producto se está vendiendo incluso en Arabia Saudí. Con lo cual, un producto único que gana dinero esta empresa, la que quiere más, lo que no puede estar pendiente de que a un señor le dé la pataleta o no le dé la pataleta por la mañana. Dous condutores foron interceptados circulando a máis de 200 km por hora na A6, altura de Outeiro de Rei. A Garda Civil estableceu un control especial de vixilancia tras detectar unha quedada ilegal de coches a través das redes sociais. Nuns intres ampliamos a información neste telexornal. En Madrid investigan un novo crime machista, atoparon morta a coiteladas supostamente a mans da súa parella, que despois se suicidou saltando dende unha azotea a unha muller de 45 anos. A parella tiña 2 fillas e estaba rexistrada no sistema Biogen dende o ano 2022. Este novo crime machista ocorreu pasadas as 10 da noite neste edificio de vivendas da localidade madrileña de Torrexón de Ardoz. O persoal de emerxencias e os axentes da policía desplazados ao lugar atoparon o cadáver dun home de 44 anos que se precipitara pola azotea. La llegada de la unidad de Suma 112 confirma fallecimiento. Posteriormente confirman un segundo fallecimiento de una mujer de 45 años, herida de arma blanca. A muller recibira varias coiteladas, unha delas no pescozo, propinadas presuntamente pola súa parella antes de suicidarse. Segundo varios veciños, o home ameazara con matar as 2 fillas que tiñan en común, de 13 e 17 anos. A parella estaba rexistrada desde hai 3 anos no sistema Biogen, con risco non apreciado. En estes momentos o caso estaba inactivo. De confirmarse como violencia machista, serían 41 as mulleres asasinadas polas súas parellas ou exparellas no que vai de ano en España. E en Xaén segue o loito e a conmoción despois de que 2 menores se suicidasen nun parque da cidade. As mostras de dor repetíronse no minuto de silencio que se gardou hoxe ao mediodía. Investígase se eran vítimas de acoso escolar. Era una niña feliz, no sufría de bullying como lo están diciendo, no sufría de aburrimiento, no tenía ninguna tristeza, era una niña que estaba presente, sus padres 24/7, siempre estuvimos allí, siempre para donde fuimos, siempre estuvo con nosotros, entonces no es verdad que sufría de bullying, lo que sí pasaba con la otra niña, que sí tenía antecedentes y documentados de casos de bullying. Todavía creo que se va a levantar y que me va a abrazar, que siempre era una niña muy sensible, muy generosa, muy queriendo ayudar a todos, muy feliz, muy sonriente. Arrepentido e avergoñado, así día estar o suposto asasino de Joel Quispe, o mozo acoitelado na Coruña na madrugada do 24 de decembro de 2023. Confesou
e pediu perdón a través dunha carta escrita dende o cárcere de Teixeiro. A nai da vítima di que non o cree, pero pídelle que no xuízo conte toda a verdade. Joel Quispe o pasado 23 de outubro, onde confesa ser o autor do acoitelamento mortal. Di estar profundamente arrepentido e avergoñado polo delito cometido nunha noite na que consumira moito alcohol e cocaína e na que non sabía o que facía, e engade que non era consciente da gravidade das feridas. A nai de Joel conta que non tivo forzas para lela e di que non o cree. Me está haciendo daño escuchar su palabra porque yo no la creo. No la creo que está arrepentido, no. Es su estrategia para que bajen la pena. Ela sí que o perdoa, non quere ter máis rencor encima, pero o que pide ela é que se conte toda a verdade. Na misiva tamén solicita asinar coa Fiscalía unha sentenza de conformidade. Cando se quere chegar a unha conformidade é a cambio dunha rebaixada pena. Eso Marisa é moi categórica, non se vai facer iso. Si de verdad está arrepentido, que cuente toda la verdad en el juicio, que cuente quiénes participaron, dónde está el arma blanca. A máis, pediu tamén un número de conta para comezar a pagar a responsabilidade civil. Marisa xa ten dito desde o principio, isto non o fai por cartos, isto fai non por saber o que realmente lle pasou a Joel esa noite. O pasado mes de setembro, o xulgado decretou a apertura de xuízo oral para 3 mozos por asasinato pola súa presunta vinculación cos feitos en distinto grao. Está previsto que a vista se celebre no segundo semestre do 2026. E reparen neste intento de roubo nunha perfumería da Coruña. A dependente acaba no hospital despois de enfrentarse ao ladrón. Foi neste local a traballadora forcexou co home que tentaba levar algo da tenda sen pagar e sufriu unha caída que obrigou a trasladala en ambulancia. Tamén no Hospital da Coruña está na UCI con prognóstico reservado o mozo de 25 anos que caeu dunha fonte da Cidade Vella durante a fin de semana. Subiu a estatua de bronce da fonte. Esta cedeu pola base e o rapaz quedou ferido grave. Ten un traumatismo cranioencefálico e varias contusións. E hai novidades no caso da muller que morreu despois de que a golpeara unha vaca no desfile de gando do San Froilán. A súa familia preséntase na causa como acusación particular. O xulgado está recollendo toda a información sobre as medidas de seguridade que había no desfile. O Parque de Bombeiros de Santiago quedou hoxe de novo pechado por falta de efectivos. Os únicos 3 bombeiros que están de quenda tiveron que acudir a un accidente con 2 feridos e o parque quedou inoperativo. Neste estado quedou o vehículo de alta gama que, segundo as primeiras investigacións, puido orixinar o accidente múltiple. Ao chegar, o primeiro xa que nos encontramos foi un vehículo de alta gama que, debido un pouco, supoño que a despiste, o exceso de velocidade, levou consigo 2 vehículos máis. A súa entrada na glorieta ao turismo chocou con outros 2 automóviles antes de impactar e levar por diante o muro de contención. Quedou emborcado dun costado no interior da rotonda. O impacto obrigou a intervir os bombeiros que tiveron que escarcerar un dos ocupantes que foi trasladado ao complexo hospitalario de Santiago. Características do vehículo en cuestión, que era un vehículo de alta gama con bastante consistencia, o cual tamén levounos a nos a ter que levar a cabo as labores de escarcelación, que nese sentido tamén foron un pouco costosas debido un pouco á robustez do propio vehículo. Esta intervención obrigou a deixar baleiro de novo o Parque de Bombeiros por falta de efectivos. Aseguran que levan 48 horas en unha operatividade real. Hai tan só 3 efectivos dos 9 que deberían estar en quenda. Mentres continúan as negociacións co Concello de Santiago pro abono das horas extra e para unha cobertura das prazas. Unha operación contra carreiras ilegais de coches acabou con 2 investigados en Outeiro de Rei, en Lugo. Pilláronos a máis de 200 km por hora na A6, Andrea. Sí, a Garda Civil detectou a través das redes sociais unha quedada de afeccionados ao motor na madrugada do 22 de novembro, aquí na saída 507 na A6, á altura de Outeiro de Rei. Ante a sospeita de que ian realizar unha carreira ilegal, decidiron establecer un dispositivo especial de vixilancia no que detectaron 2 condutores circulando a máis de 200 km por hora, concretamente nas inmediacións do polígono industrial do Ceao. Agora, estes 2 infractores xa foron chamados a declarar nun xuízo rápido nos xulgados de Garda de Lugo.
Máis grave aínda foi o comportamento deste outro condutor de 34 anos. Contra ele había unha orde de detención e cando lle quixeron dalo alto non se lle ocorreu outra cousa que fuxir a toda velocidade. A Garda Civil conseguiu detelo tras unha persecución de 6 km por unha estrada da Rioxa. Xa tiña un longo historial de delitos contra a seguridade viaria e xa acumula algún novo. Cando lle fixeron a proba de drogas, deu positivo e tamén lle atoparon unha dose de speed. No Carballiño, un condutor salvouse de milagre despois de caer co coche ao río dunha altura de 10 metros. Caeu dende unha ponte moi estreita onde non existe ningún tipo de protección. Iria. Sí, o condutor circulaba de madrugada por esta perigosa ponte cando, por un despiste, acabou precipitándose ao río dende 10 metros de altura. Quedou emborcado co seu vehículo boca abaixo co capó sumerxido, pero logrou sair ileso e polo seu propio pé deste espectacular sinistro. Á vista das imaxes, custa crer que o home que conducía este coche poida contalo. Pero así é, sobreviviu despois de emborcar dende 10 metros de altura nas frías augas do río Marañao, no Carballiño. Nós, cando chegamos ao punto, a persoa, a propia vítima, xa estaba fora, sí que tiña síntomas de hipotermia, un pouco de frío, porque ao final o coche, como estaba totalmente emborcado na auga, no propio regato, ele estaba mollado, estaba mal tempo. O aviso chegou ás 5 da madrugada. Foi o propio sistema de seguridade do coche o que emitiu a chamada ao 112 despois de que saltaran todos os airbags. O condutor perdera o control do vehículo nunha ponte moi estreita da localidade de Mouriz. E a zona por onde se precipitou pois é unha zona que nos seus marxes non ten ninguna barreira de seguridade ni nada. Entonces, bueno, o río atopábase pois a uns 10-15 metros de profundidade, é dicir, de fondo da ponte, e o que pasou foi que se precipitou para baixo por, parece ser un despiste. O vehículo quedou somerxido boca abaixo. Por sorte, o río non levaba moita auga e o condutor logrou escapar a tempo. E se o río chega a ir alto, con ese volco total, se non dá saído rápido do coche ou non queda nunha marxe do río, pois podía quedar totalmente sumerxido ese coche. O sinistro pon de manifesto a perigosidade desta ponte, estreita, sen barreiras nin sinais de perigo, na que un pequeno descoido pode ser fatal. E o condutor deste outro coche non saiu ileso, pero si bastante ben parado para a violencia do impacto do seu vehículo contra un camión. Ten dor cervical, lumbar e torácica segundo as emerxencias que o trasladaron ao Hospital do Salnés. O accidente foi esta mesma noite en Cambados. O asalto a un furgón blindado deixa escenas de película ao sur de Italia. Os ladróns incendiaron 2 coches en plena autoestrada para bloquear o tráfico e facerse cun botín millonario, Javier. Sí, todo aconteceu esta madrugada nun túnel para impedir que o furgón escapara. Además de queimar varios coches para bloquear a vía, espallaron cravos sobre o asfalto e dispararon varios tiros. Tras o asalto, bombeiros e forzas da orde interviron para asegurar a zona, apagar os incendios e restablecer o tráfico que permaneceu pechado durante máis dunha hora. Non houbo que lamentar feridos, pero o que as autoridades parecen ter claro é que a operación estaba ben planificada e non é a primeira vez que sucede algo parecido aquí en Italia. En todo caso, parece que os ladróns levaron ata 2 millóns de euros. As chuvias torrenciais que están afectando o sureste de Asia deixan xa un milleiro de mortos e centos de desaparecidos. A zona máis afectada é a illa indonesia de Sumatra, con máis dun millón e medio de persoas afectadas polos rebordamentos e polos corrementos de terras. O balance tamén é tráxico en Sri Lanka e en Tailandia. As autoridades locais reclaman apoio internacional para poder facer fronte a esta catástrofe. Yo para llamar me vale cualquiera. O meu non sei ni o que vale, sinceramente. Debe de costar como 1.200 ou algo así. Non gastaría eso, non metería un soldo dun mes nun teléfono móvil. Hai prezos para todos os petos, pero a tendencia é a de gastar cada vez máis no teléfono móvil. Mercar un aparello de alta gama supón xa o 60% dun salario medio e, aínda así, son poucos os que renuncian. Vémolo nuns minutos.
Galicia reforza a aposta por retelos científicos. O Goberno galego acaba de aprobar 64 millóns de euros para apoiar case 500 grupos de investigación e impulsar 175 contratos predoutorais e postdoutorais. Outro acordo que nos sigue situando, sen ninguna dúbida, en criterios cualitativos e tamén cuantitativos, no grupo cabeceiro de 2-3 comunidades autónomas que máis apostan pola ciencia e polo investimento e pola retención de talento en Galicia. Vigo vive as primeiras xornadas de desbordamento turístico. Hoxe é festivo en Portugal. Así que moitos turistas do país veciño aproveitan para pasar aquí a fin de semana. Mónica. Si, milleiros de visitantes do país veciño cruzaron a fronteira atraídos polo acendido navideño e a oferta de ocio, reclamo que ano tras ano converte a Vigo en capital do Nadal. As previsións que apuntaban a unha afluencia extraordinaria cumpríronse, cos hoteis rozando o 100% da ocupación, os comerciantes falando primeiro baño de masas e os hostaleiros aseguran que a ponte portuguesa foi o mellor arranque da campaña dos últimos anos. Familias, grupos e excursións organizadas chegaban sen pausa desde o Porto, Braga, Valença e outras cidades portuguesas. Para eles era a fin de semana perfecta para gozar do acendido navideño de Vigo. Muito bonito, adorei ver as luzes fantásticas, porque era un sueño vir até ver as luces de Vigo. A ocupación hoteleira rozou o 100% e non só en Vigo, tamén nos arredores en concellos como Cangas, Sanxenxo e Pontevedra, un arranque de temporada moi satisfactorio para o sector. Todos os fins de semana temos moita compañía dos nosos veciños portugueses, pero este fin de semana pois foi algo espectacular. A Gran Vía, o Mercadiño da Alameda e a Porta do Sol volveron ser os puntos de máxima afluencia. Notouse tamén no tráfico con atascos e ringleiras de vehículos para entrar aos aparcadoiros. Muy bonito, muchas luces, mucha gente, muchos portugueses. Muy bonito, mucha gente, muchos portugueses, sí. Moitos comezaban a abandonar os hoteis logo dunha fin de semana longa aproveitando o luns festivo en Portugal. No, a segunda. Estaba todo moi bonito. Con este cheo total, Vigo anticipa o que podería ser un dos nadais máis multitudinarios dos últimos anos. A cidade prepárase para novos picos de visitantes durante o mes de decembro. E a febre dos descontos continúa hoxe co Cyber Monday centrado nos produtos tecnolóxicos. E seguro que moitos están pendentes das ofertas para mercar un móvil. Un aparello de uso cotián que se está convertendo nun artigo de luxo. Demetrio. Sí, a pregunta que temos que plantexarnos é ata onde estamos dispostos a chegar. Como decía, sí, algúns teléfonos son auténticos obxectos de luxo, hai outros que son máis asequibles precios, como este modelo que está ao redor dos 120-130 euros, máis ou menos asequible para moitos dos nosos bolsillos, pero tamén nos podemos atopar con modelos que están ao redor do 60% do que ven sendo un soldo medio. É dicir, un teléfono móvil como este, por exemplo, agora mesmo, na súa gama máis alta, supera os 2.000 euros. A pregunta do principio, a que nos plantexábamos ata onde estamos dispostos a chegar, canto estamos dispostos a gastar nun teléfono móvil, que sí, é unha ferramenta xa hoxe indispensable para o noso día a día, pero non hai que esquecer que é un teléfono móvil. Os smartphones hainos desde 70-80 euros hasta 1.300, 1.400, incluso máis. Prezos para todos os petos. Saímos á rúa a preguntar canto gasta vostede nun móvil. Sobre 200 euros, 200 e pouco. Tiene máis años que Matusalén. Tú imagínate. No sé, debe de costar como 1.200 o algo así. O meu móvil é dos baratitos e non me meto esas cantidades porque tampouco las hai. Mi teléfono es como 100, 150 máximo. Pero sé que Charlie lo valoriza y sí, lo gasta más y puede costar como 1.200. Teléfonos de alta gama pros que non alcanza o salario mínimo interprofesional. O último que hai no mercado, pero xa nos iremos a uns prezos de 1.400 euros, 1.399. Os móviles de alta gama, que é o que se vende a xente que quere teléfonos con unha moi boa cámara e tal, pois sí que parten de 1.300 euros. É o que máis se vende é a plazos, vale. No 2008, mercar o móvil máis caro supuña o 40% do soldo medio. Hoxe fai falta máis da metade. Un pouco máis da mitad, sí. Sí.
Non lle doi gastar así un pouco máis da metade do soldo nun móvil? No, porque es cada 4 años o cada 5. Yo para llamar me vale cualquiera. No me gasto eso ni muerta. Non entendo esta xente que se gasta 1.500 euros nun teléfono, sinceramente, pero bueno, aí xa cada un. O ano pasado vendéronse en España case 11 millóns de móviles. Está o mercado moi polarizado, véndense moito os máis baratos e os máis caros. E a gastronomía galega volve a estar de parabéns. A guía Repsol inclúe 18 locais galegos na listaxe de recomendacións para este Nadal. Nuria. Sí, falamos en concreto, Marta, dos locais recoñecidos co solete Repsol, que a diferenza do seu irmán maior, o Sol Repsol, que recoñece restaurantes de alta cociña, neste caso van a distinguir a eses locais máis informais, máis do día a día, pero cun produto e un servizo excelentes, que son ideais para disfrutar do Nadal, que é cando celebramos tantas cousas alrededor dunha mesa. En Galicia chegan 18 noves soletes Repsol, entre eles 6 que se van para a provincia de Pontevedra, en concreto entre eles a confitería Solla en Pontevedra, 4 para a provincia de Ourense, 4 tamén para a provincia de Lugo, entre eles Casa Damián de Alfoz, e 4 para a provincia da Coruña, un para Ferrol, outro para Betanzos e 2 para Santiago de Compostela. Entre eles o que se ven a esta churrería histórica de Santiago de Compostela con máis de 180 anos de historia. Cada lugar ten os seus locais de hostalaría que destacan polo bo ambiente ou por algunha oferta singular e apetecible. Desde 2021, os expertos en gastronomía da guía Repsol van avaliando estas tascas, tabernas, cafeterías, bares ou casas de comidas e recoñécenas cun emblema, o solete. A churrería de Ibai acaba de sumarse á listaxe. A verdad que moi contentos, aínda non damos crédito como tal da noticia, e a verdad que encantados por este reconocimento. Ibai é a quinta xeración dunha saga de churreiros ambulantes de Pontecesures, pero a hora de darlle o relevo á boa fina hai un par de anos, decidiu optar por un local fixo en Compostela. Tanto o nome como a decoración do local honran o legado familiar, pero tamén van innovando. Pero sí que é verdad que desde o minuto 1 hubo uns churros especiales que nos identifican tamén, que son os que levan topping de Kinder Nutella e que son un produto estrela aquí con nós. Maravillosos, os churros maravillosos, el café tamén. Non he tomado chocolate, pero el café maravilloso. Aínda que o boca a boca directo e o das redes xa fora consolidando a súa clientela, Ibai conta que o solete que acaba de gañar vai axudar a ampliala e celébrao como unha honra para toda a saga familiar. No, ao fin e ao cabo tamén é un recoñecemento para todos os nosos anteriores que viñeron loitando todo ese tempo e, bueno, este é un pouco o resultado final. Los duendes no descansan, van de noche a jugar. Tengo la casa para mí, voy a disfrutar. A comer, a correr, a saltar, a bailar. Los duendes no descansan, van de noche a jugar. E se cadra alguén xa o sentiu esta mesma noite. Co inicio de decembro, a moitas casas chegan os elfos travesos, unha tradición de Nadal que vai gañando espazo cada ano. Tamén acontece cos calendarios de Advento, un costume protestante asimilado agora nos países católicos. Coáronse nas nosas tradicións. Os elfos, xenios nórdicos, invaden milleiros de casas e presumen na internet. No, non me rompo a cabeza, busco un pouco en internet e fago cosas moi sinxelas, a verdad. Para empezar, xa non me gusta a Navidad. E entonces suelo poñer o mínimo. Me he visto de Pai Natal, pego en los tachos, pum, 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 pum. O calendario de Advento pegou forte dende Alemanha. É un costume protestante que agora triunfa nas tendas. Teñen moito éxito, tivemos un montón de modelos distintos, todos para personalizar, algún que todavía nos queda que saben recheo de cousas de maquillaxe para nenos e para nenas. Houbo xa 2 ou 3 modelos que esgotáronse totalmente. Sí, é unha tradición alemana, entón imos facer un pequeno concurso e por iso me prestei para o vídeo, para facer un pouco de publicidade para o Departamento de Alemán da Escola de Idiomas de Vigo. Hoxe a tradición hai que ir buscala. Aquí un dos poucos negocios centrados na imaxinaría católica. Hai cousas que nun momento determinado parece que o esnovismo é eliminar. Pero despois, ao final, temos que voltar ao fundamental. Este ano trouxemos este como novo, un Belén que está chamando moitísimo a atención. Porque tamén hai figuras con maxia, pero teñen un almanaque distinto.
Este é o osiño Bradford, un peluche corrente, pero cunha historia moi singular detrás. Voou ata a estratosfera, ata 43.000 metros sobre o chan. E é que foi o protagonista dun experimento científico nun colexio británico. Os escolares lanzaron o osiño ao espazo cun globo meteorolóxico. O peluche caeu de novo á terra e agora piden axuda para poder recuperalo. María. Estaba previsto que saltase en paracaídas nun área preto de Southampton, no sur de Inglaterra, pero o osiño Bradford tomou un camiño diferente. Mentres que o globo e o resto da carga recuperáronse, el segue desaparecido. Por iso, os alumnos de primeiro e segundo de secundaria da escola Walthampton puxéronse mans á obra para buscalo e piden agora nas redes sociais calquera información para poder recuperalo. Unha cámara a bordo do globo gravou a viaxe e captou un momento no que o peluche foi liberado, pero a partir de aí perdeuse o contacto. A profesora de Ciencias da escola está convencida de que tarde ou cedo o osiño Bradford aparecerá e que a súa aventura espacial rematará cun final feliz. Quen sabe se está en Manzaneda, fíxense desta hora con ese ambiente marcado pola neve. Mañá, de novo, a cota por momentos pode baixar 2.000 metros e a actualidade tamén nos manda o litoral, non só polo vento, como ven na Cámara de Fisterra, tamén pola chuvia. As primeiras precipitacións asociadas á fronte que van condicionar as próximas horas xa se aprezan pois nesa comarca do litoral da provincia da Coruña, por certo, comarca que, como en boa parte da costa galega, das Rías Baixas fundamentalmente, vai estar en aviso nas próximas horas, porque aí as chuvieiras intensas, as bategadas, van ser pois importantes nas próximas horas e a EMET activa un aviso por fortes chuvieiras nesa zona do litoral. No norte, pola contra, será o vento o gran protagonista, na zona noroeste da provincia da Coruña, onde xa se superan os 100 km por hora, tamén na zona da Mariña, pero non me quero escocer do aviso de maior rango que temos polo de agora, ese aviso na costa galega, no litoral galego, no litoral da provincia da Coruña, onde o nivel é de carácter laranxa, núcleos de forza 8, nunha tarde marcada polas chuvias que comezan desta hora que irán barrendo Galicia, nunha tarde onde non cambian demasiadas temperaturas, e despois de Sevilla, información deportiva, ademais da tarde, falamos dos próximos días. E estas son imaxes dun operativo contra o furtivismo desenvolvido pola Garda Civil en Camariñas. Unha embarcación coas luces apagadas achégase ao peirao onde agarda outra persoa. Acto seguido fondean 2 sacos na auga. Os axentes descubriron que nos sacos había case 75 kilos de centola capturada de forma ilegal. E por riba, os furtivos enfrontáronse aos gardas con ameazas e insultos. Estreamos decembro e quedan xa poucos lugares que aínda non se vestisen de Nadal. Un dos últimos é este, a coñecidísima Praza da Cidade Vella de Praga. Xa por si mesma unha postal aberta ao mundo todo o ano, pero polo Nadal se cadra aínda máis. Unha árbore de 15 metros de alto e tons dourados preside un mercado de artesanía e produtos locais onde non faltan as salchichas e o viño quente para combater os rigores do frío continental. O truco está máis ben en beber o viño, máis que en beber o viño, en quentar as mans con ele. Pasen moi boa tarde. Ata mañá.